Estamos de noraboa. A comunidade de Montes de Tameiga conseguiu que o Celta desbotase o seu proxecto para a construción da cidade deportiva no monte veciñal de Tameiga. O Celta renunciou á construción do estadio de fútbol, o estadio multiusos Arena e o gran aparcadoiro de superficie. Todas as árbores que marcamos cunha cruz a espada vermella salváronse polo tanto de ser talladas. A única zona que quedaría afectada é precisamente onde nos atopamos agora, donde unha faixa duns 5.000 metros cuadrados será empregado para ampliar a estrada de acceso. A cambio, o Celta comprometeuse a respectar os mananciais de agua e non construir nunca no futuro no monte de Tameiga. Consideramos, polo tanto, que isto é unha victoria total e queremos parabenizar tanto a veciñanza comuneira como a Xunta Reitora da Comunidade de Montes de Tameiga e tamén as familias da Comunidade de Augas das traídas veciñais. Podemos dicir, polo tanto, que finaliza así unha loita que leva 7 anos en pé, unha loita ininterrompida polo ben común. E, polo tanto, este é un exemplo de que cando a veciñanza loita unida e autoorganizada pode facer fronte ao capitalismo depredador. Gañou Tameiga e gañamos todas.